A Coral Municipal de Ribeira e a Coral do Círculo Mercantil protagonizaron o concerto das letras galegas. O Auditorio de Ribeira acolleu esta actividade que se suma ás que se envolverán mañá no municipio polo Día das Letras Galegas. Maio está a ser un dos meses con máis cultura do ano. Ribeira conta cunha programación especial que está a deixar numerosas actividades para todos os públicos. O Auditorio Ribeirense abriu onte as súas portas para acoller o concerto das letras galegas, protagonizado pola Coral Municipal Ribeirense e a Coral do Círculo Mercantil. O público foi enchendo pouco a pouco os asentos e ás 8:30 da tarde de onte comezou o concerto. A Coral do Círculo Mercantil abriu o acto interpretando diferentes cancións. Logo de poñerlle voz a numerosas pezas, despediron a súa actuación entoando unha canción especial. A Ribeira, sí, Ribeira, terra onde me criei, Ribeira, onde o meu amor topei, Ribeira, que a Virxe sabe. A Coral Municipal de Ribeira foi a seguinte en subirse ao escenario, onde interpretaron pezas variadas. O concerto rematou coa interpretación conxunta das dúas corais do himno galego. Diferentes actividades tomarán mañá Ribeira e as parroquias para conmemorar o Día das Letras Galegas.